Bueno, pois, ustedes dirán. Viñemos para saber os resultados dos análisis. Hai que Gerriña me deu para mexar no bote. Eu non le dixen que non iba a atinar. Teño aquí os resultados, pero vou ter que facerlle unha pregunta moi delicada. Pregúnteme a min. Bueno, a ver, mire, vostede recientemente tuvo relacións sexuales fora da casa. Que vai tan mala por fora? Ni siquiera ten na casa, que máis quixara ele? Que va? Se eu agora non teño nin ganas diso. Ben, pois mellor, porque do contrario tería que tomar esta pastilla, vale, para cortar a infección e que non se complique. Bueno, muller, non custa nada levar a pastilla pa casa. Nada, tranquilo, se non tuvo relacións fora da casa, non fai falta que tome a pastilla, non a necesita. Ai, que te pasa nese ollo? Algo que se me meteu aquí no ollo. Mire, necesito que sexa totalmente sincero comigo. Porque, polo que vexo, os síntomas da infección poden ser moi graves. Ou incluso letales. Pero a pastilla córtalle totalmente a infección de raíz. É que outro día co Manolo, como a quen non quera cousa, Mira, ve algo que vas dicir, é que acabamos nunha cama redonda con dúas mulatiñas, pero sin ganas, sin ganas niñumas. Agora que te botou, Sí, cando me dei conta xa botara 3 canivetes. Pasa para casa, José, que non te dou nin 2 horas de vida, fíjate tú. José? Como que José? Pero usted non é Fernando Costas. Ou son José Martínez. Ai, José, nada, usted nada. O único que ten un pouco de colesterol, isto nada, unha temporadiña comendo de limpo, verduriñas e nada, listo, vale? A verduriña douto xou, vai agua con pouco de sorte. Pasa. Abuso, porco, hoxe vas dormir co can. Sin vergonza. O que me fixeses? Hostia, que liei. Bueno, non estuvo mal de todo.